Pois como sempre, como todos os martes, esa atención especial hoxe ao fútbol veterán e máis en concreto a eses partidos da sexta xornada. Centramos a nosa atención na Liga en Primeira División. Sporting Burgo-Brives conseguía o conxunto cullardense a súa terceira victoria no que vai de campeonato. Que nos faga balance deste inicio de tempada un xogador do conxunto cullardense. David Núñez, que tal? Boas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, estábamos comentando antes a micrófono pechado, de momento levade xa 3 victorias coa conseguida esta pasada fin de semana. Cal é o balance que facemos deste inicio de temporada? Foi unha temporada con moi ilusionante, fixemos varias incorporacións e creo que o equipo pouco a pouco vai adaptándose a xente nova. Empezamos gañando o primeiro partido, tivemos así un pequeno baixón nos seguintes, pero bueno, con o empate da semana pasada e a victoria desta semana, pois estamos afianzándonos aí na parte medio alta da táboa. Bueno, quizás chama atención, non? Ese partido, ese derbi cullardense da segunda xornada contra o Portazgo, que chegou un pouquiño de cedo en ese segundo encontro do ano, unha derrota quizáis algo abultada, non? Contundente. Sí, é un equipo que tamén se reforzou moi ben. Nese partido concretamente tiñamos moitas baixas, de todas formas xogaron moi bo partido, fixeron dano á espalda da defensa e, bueno, foi unha goleada sen ningún tipo de excusas. Bueno, este ano que objetivo se marca o equipo? Bom, o objetivo vai ser ir crecendo durante toda a temporada e cando cheguen os partidos definitivos, os 7 ou 8 últimos partidos, se estamos colocados para poder ascender, pois haberá que intentalo. Crecer como equipo, xente moi nova, xente con moitas ganas, vamos a intentar pois que esta temporada sea de pasalo moi ben, e que se ao final de temporada estamos en unha boa situación, evidentemente intentar o ascenso. Bueno, de momento, claro, as diferencias son pequenas entre equipos. Unha victoria como a conseguida esta xornada fronte ao Brives supón que se suban varias posicións de golpe. De feito, agora mesmo xa o Sporting Burgo é o mellor dos nosos. Estades aí séptimos con 10 puntos. Sí, a primeira división está sempre moi igualada, veñen equipos da baixo moi fortes, da segunda división, os que baixaron da división de honra tamén son equipos que sempre hai que contar con eles. E, bueno, na propia categoría sempre están equipos que compiten moi ben, aínda que nunca suben a división de honra, pero realmente son equipos que compiten ben. O que comentamos sempre, a primeira división é posiblemente a máis igualada que hai na categoría de veteranos. Bueno, sempre dicimos o mismo, non? Que lóxicamente un equipo, si ten a oportunidade, non a pode deixar escapar, lóxicamente quere subir de categoría, retornar, se posible, a esa división de honra, pero claro, tamén hai que ter en conta que onde quizáis máis se disfruta, temos ademais a varios equipos do Concello ali e agora aí na primeira. Sí, para nós, tal como temos o equipo, a maneira de disfrutar é a primeira división. A primeira división é unha división en a que o último clasificado pode gañarlle o primeiro sen ningún tipo de problema. Calquera que este, non hai partido fácil. Nos gañaron o Portazgo, ahora están por debaixo de nós. Igual outro día lle gañamos ao Brives unha goleada bastante amplia, e o día de mañán gañan de eles a un equipo de arriba. É unha categoría que está moi igualada, e cada detalle conta. E unha categoría que aínda, si todo sigue como ata agora, aínda pode estar mellor o ano que ven. O digo porque ven moi forte un equipo dende atrás, o SPM, o conxunto que agora mesmo está liderando a segunda división B, que está líder, de momento invicto, e o ano que ven, pois seguro que vai a estar en primeira. Sí, é un equipo moi xoven, xogan moi ben o fútbol, xogamos contra eles na Copa de Culleredo. A verdade é que unha maneira de xogar moi espectacular, e vos rapaces anda encima, nada, con intentar que suban a primeira e intentar que, estar ao máximo de equipos nas categorías máis altas do fútbol veterano. Pode ser un rival complicado no futuro? Sí, dende logo, un equipo que ven con unha inercia moi positiva, incluso creo que podería competir por subir fácilmente se o ano que ven está en primeira, intentar subir a división de honra sen ningún tipo de problema.
Bueno, pues este ano está igualada e sobre todo emocionante nesta primeira división e todo apunta a que o ano que ven, si sube o SPM aínda o pode estar un poquinho máis. Sí, casi podemos decir que é unha división de equipos de Culleredo. Estamos prácticamente menos o Olímpico, estamos todos os equipos de Culleredo e se está o SPM, pois un máis. O importante diso é que prácticamente cada semana non é así, pero cada poucas semanas sí que temos un derbi cullerdense. Sí, cada pouco tempo hai un derbi, están moitos equipos na primeira división, bueno, é importante para todos que se poida xogar así entre nós, desplazamentos curtos, xente coñecida, amigos da infancia en moitos casos, é moi bonito xogar este tipo de derbis no fútbol veterano. Ainda así, si, como dicíamos ao principio, o equipo ten a oportunidade de subir de categoría, haberá que aproveitala. Sí, é xente que ven da baixo, xente xoven, xente con moitas ganas, evidentemente teremos que intentar subir por eles. Despois, renovando o equipo pouquiño a pouco, que a filosofía que ten o fútbol veterán que a vayan aprendendo tamén, que é un fútbol totalmente distinto ao fútbol modesto, bueno, ir pouco a pouco, competir hai que competir, pero sempre con deportividade, eso, con amistade, que ao final son moitos anos neste mundo, no mundo do fútbol, e moitos amigos e moitos compañeiros que hoxe están un equipo e o día anterior estiveron en outro, claro. Pois iso é importante, pásalo ben. David Núñez, xogador deste equipo do Sporting Burgo Veterán, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos. Un saúdo. Un saúdo.